Imos a Torcuato Teixeira da Plataforma en Defensa da Pesca e dos Ecosistemas Mariños. Bueno, aquí se escoita perfectamente. Bueno, boa tarde, grazas aos organizadores por convidar a plataforma e grazas a vos por vir esta tarde que é moi boa a escoitarnos, non? Moi breve, a plataforma en defensa da pesca e dos ecosistemas mariños é o seu segundo nome. O primeiro, en realidad, como naceu como Plataforma Manifesto de Burela, porque efectivamente a xente da pesca no ano en novembro do 2021 en Burela, o 4 de novembro, reunironse inicialmente pescadores galegos e asturianos como unha reacción ante o que estábamos vendo, non? E que é o que estábamos vendo? Bueno, estábamos vendo que por parte de industrias do metal, de industrias enerxéticas, estabanse creando clústers, superclústers, grupos, supergrupos, que nunha serie de alianzas que todas iban encaminhadas a dar este pelotazo enerxético que xa están dando en terra e que tamén querían dar no mar, non? Entón, nós inicialmente non puxemos así un nome así moi de marketing, non? Como poñen eles. Acórdome un dos grupos que tiñan constituído, mas vai todo en inglés, non lle poñen ni siquiera a Galicia o seu nome, Galician Offshore Wine, non? Cousas así parecidas. Nós inicialmente nos chamamos así, Plataforma Manifesto de Burela, e agora nos chamamos así, Plataforma en Defensa da Pesca e dos Ecosistemas Mariños. O noso propio nome xa indica cal é o noso objetivo e cales son as nosas liñas roxas. A pesca, evidentemente, sobra dicilo aquí, o problema é que temos que dicilo moitas veces ás administracións. A pesca en Galicia, non só a pesca, sino que hai outras cuestións, son cuestións en Galicia diferenciais. En Galicia, aparte do propio idioma, no que vos estou falando, temos tamén uns aspectos diferenciais como son un gran sector pesqueiro aínda e unha gran riqueza en biodiversidade. Pero ademais en Galicia, a nivel xa morfolóxico, resulta que a nosa plataforma continental é moi cativa. A plataforma continental son aquelas zonas menos profundas onde traballa a maior parte da pesca. Son en a plataforma cativa de apenas 35 km, a súa zona máis ancha, pero, sin embargo, ten unha gran riqueza en biodiversidade, non? E non só de peixes comerciais, sino que aquí hai cetáceos, hai un gran corredor de aves mariñas, etc. Non é unha riqueza, como digo eu, a nosa costa é un diamante en bruto, non? Entón, iso que debería ter en conta a administración a hora de ordenar os espacios mariños, que é a labor que estaban obligados por directivas comunitarias, sin embargo, pasou totalmente desapercibido e a un segundo ou terceiro plano, non? A administración que fixo finalmente, e se publicou recentemente un real decreto, é ordenar os espacios mariños e establecer zonas reservadas para a eólica mariña sin ter en conta estes feitos diferenciais. Un feito diferencial socioeconómico importante. Solo Galicia ten máis flota da soa que países que están apostando agora pola eólica mariña, como son Alemanha, como é Dinamarca, como é Bélxica. Claro, ten a noticia de que no Mar do Norte, que teña unha plataforma continental de 350 km, apostan por este tipo de enerxías, e nos din, bueno, hai unha gran alianza ahora entre Dinamarca, Alemanha e Bélxica para fazer unha illa enerxética, pero, home, se só Galicia ten máis flota que esos tres países xuntos, se a riqueza que temos en biodiversidade en apenas 35 km de ancho de plataforma dalle 1000 voltas a caer no Mar do Norte. E eses exemplos que todos os vemos, sin embargo, a hora de ordenar o espacio mariño non tuveron en conta, non? Por eso que vai facer esta plataforma é defenderse con todas as armas, incluídas as xurídicas. Presentamos precisamente esta semana un recurso ante o Tribunal Supremo, porque entendemos que non se está salvaguardando nin o sector pesqueiro, nin os ecosistemas mariños, non? Entendemos que se está planificando en base á folla de ruta que as industrias enerxéticas lle puxo arriba da mesa o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, e nós non vamos pasar por aí. E vamos seguir, evidentemente, na loita, e moitas veces xuntándonos con compañeiros de terra, porque estamos todos na mesma dinámica. E cando me medí, eu só tuve un contacto ca ministra Teresa Rivera, non? E nese breve contacto de apenas 40 segundos me decía, Torcuato, temos que levarnos ben, home, si todos sabemos no mismo sitio. E dixo, mira, isto non vai de levarse ben, isto é de que tedes que respetar a pesca e os ecosistemas, e o que estades facendo non estades respetando, ni máis ni menos. Nós temos dúas liñas roxas, non dicimos non a eólica mariña, pero hai que respetar os ecosistemas mariños e este sector tan importante para Galicia. Nada máis, con eso nos vamos a estar aí e vamos defenderlo en todos os ámbitos jurídicos, jurídico, etc. Non? E non digo nada máis porque a compañía temos unha gran diferenza en relación a eólica terrestre e a eólica mariña, que na eólica terrestre, por desgracia, xa temos feitos consumados, non? Moi visibles e moi sangrantes, non? E na eólica mariña, efectivamente, estamos ainda nunha fase moi inicial,
é tan inicial que acaba de publicarse, como quen di, o 4 de marzo no Boletín Oficial do Estado, que son os plans de ordenación de espacio mariño que reservan amplias zonas de espazo para a instalación destas industrias, pero non temos ainda ningún exemplo nas nosas costas. O exemplo máis próximo é en Viana do Castelo, non? E aí unha delegación precisamente de pescadores galegos e asturianos fomos expresamente a Viana do Castelo para ver o que ali acontecía. E, bueno, o que ali acontece é que están tendo xa moitos problemas con moitas especies alrededor do parque que desapareceron prácticamente, non? E ese alarmismo que teñen os pescadores portugueses, o que tamén tentamos é trasladalo á sociedade, non? E eu sempre digo que o tema da loita que temos a pesca contra esta ordenación caníbal e salvaje do mar, pensando única e exclusivamente nas enerxéticas, non pode ser unha loita en solitario, non? E aí sí que teño que dicirvos que a maior parte da xente da pesca que estamos nesta loita non nos atopamos sós, non? E podo poñer, por exemplo, que aquí hai xente da coordinadora, a coordinadora eólica Sinún está nos axudando de moito, non? E está nos apoiando en todas as reivindicacións e contamos con eles para o que faga falta. Eu quero de aquí pedirvos tamén un aplauso para toda esa xente da coordinadora eólica Sinún que está traballando moi ben e moi forte. Gracias. E mira, o da pesca xa remato. Falaba antes un compañero que acontece en Madrid en canto ao consumo de enerxía da que necesitan, ou en Cataluña, no País Vasco. Galiza, é evidente que somos a primeira potencia pesquera incluso a nivel europeo. Bueno, pois cando todo o mundo pensaba que dada a riqueza en biodiversidade e dado o impacto socioeconómico que ten este sector en Galicia, o espazo que reservarían frente ás costas galegas non sería precisamente moi grande, pois aconteceu o contrario. Dos 5.000 km cuadrados, casi a mitad deses 5.000 km cuadrados están reservadas para a implantación da eólica mariña nas costas galegas. Unha verdadeira barbaridade. E iso vamos denuncialo e que é o que saibades, porque desde logo, cando tiña que ser ao revés, resulta que nun sitio onde a pesca é estratégico, nun sitio onde a riqueza en biodiversidade é inmensa, se ponga a Galicia como terra de sacrificio, como mar de sacrificio. Nada máis, gracias. Fixestes referencia a Portugal, eu tamén quería preguntar se estades traballando en comunicación e coordinación a nivel europeo con outros territorios que estean sufrindo este tipo de problemática e se vedes algunha posibilidade de continuar a loita a nivel europeo xa en coordinación con outros territorios. Bueno, temos efectivamente hai prácticamente 4 semanas nunhas jornadas que organizou a Conferencia da Guarda, pois tivemos precisamente compañeros de Portugal que están moi alarmados porque na costa portuguesa están previstos 3.000 km cuadrados de espazos para este tipo de industrias. E estamos precisamente creando tamén conexións e coalicións con pescadores portugueses e a nivel europeo está previsto tamén, e se anunciou aquí que o 24 de maio no Parlamento Europeo vai haber tamén unha audiencia para que pescadores e colectivos relacionados co mar e ca pesca se faigan no Parlamento Europeo unha denuncia do que está acontecendo en moitos países europeos que se quere sacrificar a pesca e os ecosistemas en pro desta teórica transición verde que nin é transición nin é verde. Nada máis, gracias. Bueno, collo prestar unha frase, non? Que di que cando colles como a moderación como o lema, a coraxe non aparecerá cando te faga falta, non? A pesca e a sociedade civil está con coraxe e non vamos a estar nada moderados en defender o noso territorio e o mar. Gracias.